Os veciños de Santo Andrao de Ortigueira poñen cartos dos seus petos para un novo pararraios. O anterior fora fulminado por un temporal que causara máis estragos. Rematará isto coa preocupación da parroquia? Que non nos parta un raio. Hoxe, no termómetro. 12, 11 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no Termómetro. Ollo, porque este domingo veñen cambios no tempo, porque parece que xa nos visitarán as chuvias na retina de todos, pois os distintos temporais que tivemos o pasado inverno e sobre todo a acción ás veces letal dos lóstregos. Cando as forzas da natureza dictan sentenza, non hai nada que facer. É que no último ano varios temporais castigaron a nosa comunidade, deixando cuantiosos estragos. En outubro de 2024, o ex furacán Kirk arrasaba a zona litoral da comunidade e causaba 1.300 incidencias. A súa forza levou por diante cubertas de edificios, tirou árbores e cortou estradas e vías. En Porto do Son, as rachas de vento e as copiosas chuvias derrubaron as paredes do pabillón do instituto. En Lugo chegáronse a suspender as festas do San Froilán. En xaneiro chegaba outro ciclón disposto a facerlle sombra, Herminia. Nesta ocasión os danos tamén se contaron por centos de incidencias, con ríos a piques de rebordar e unha árbore que caeu sobre varios coches en Culleredo. Os refachos de aire tamén fixeron voar tellados de xeito espectacular. Pero non sempre fai falta que un temporal teña nome para sementar a desgraza. En maio, un lóstrego aniquilou 27 vacas dunha explotación familiar en Rodeiro. Todo un recordatorio de que non hai nada máis poderoso que as forzas da natureza e de que debemos prepararnos contra elas. Claro, e afondando neste asunto, por que son tan importantes os pararraios e, sobre todo, Bernardo, saber colocalos de xeito axeitado, non? Así é, teñen un papel fundamental, Rocío, a hora de protexer vidas e edificios fronte ás treboadas. A súa presenza, silenciosa pero estratégica, pois pode marcar a diferenza entre un susto e unha traxedia. Os pararraios son sistemas metálicos que se colocan sempre na parte máis alta dun edificio ou dunha estrutura, ben tellados, torres, chemineas ou campanarios. O seu obxectivo é captar os raios que caen durante unha tormenta e conducir esa enorme descarga eléctrica ata a terra de forma segura e controlada. Os raios sempre buscan o camiño máis curto cara ao chan e adoitan impactar nas zonas máis elevadas ou illadas. Logo, se un raio cae directamente sobre un edificio sen protección, pode provocar incendios, danos nas instalacións eléctricas, rotura de aparellos electrónicos e incluso poñer en risco a vida das persoas que se atopan dentro. Por iso, o pararraios actúa como un escudo invisible, capta a descarga e rediríxea a través dun cable condutor que baixa pola fachada do edificio e está conectado cun sistema de toma de terra. E alí a enerxía disípase sen causar danos. En definitiva, o pararraios non evita que o raio caia, pero dalle un camiño seguro para evitar consecuencias máis graves. E como cada ano se rexistran máis tormentas e con máis intensidade e frecuencia, pois son aínda máis necesario se cabe. Por iso, os veciños dunha parroquia de Ortigueira arrimaron o ombreiro para custear un entre todos tras o susto que pasaron o pasado mes de xaneiro co temporal Herminia, non, Fátima? Pois sí, Bernardo, despois desa terrible borrasca en xaneiro, os veciños de aquí de San Adrián de Veiga en Ortigueira, pois nada, Jauma, presidente da Asociación de Veciños, arrimastes entre todos os custos e xa está instalado. Correcto, como lo podéis ver, está instalado ya. Tuvimos un gran susto a raíz de la tormenta que hubo en enero de este año. Bueno, que pasou foi... Fue tremendo. De hecho, se cargó muchísimas infraestructuras eléctricas de varias casas. Tuvieron que venir varios electricistas para restablecer el suministro y la iglesia resultó francamente dañada, tanto a nivel exterior como a nivel de lo que serían las fachadas, instalación eléctrica, etcétera. Vemos que está xa máis ou menos reparado, non? Foi Sí, correcto. Entonces la iglesia se hizo cargo de todo lo que era la reparación de materiales eléctricos, fachada, temas más estructurales, y quedó pendiente el pararrayos. ¿Qué pasa? Que bueno, había vecinos, lógicamente es un punto muy elevado, hay casas cercanas, Y había vecinos que manifestaban su intranquilidad por no estar protegidos, ya que el pararrayos quedó destrozado completamente. Claro, quedastes asustados. Correcto. Entonces, bueno, se habló en la junta directiva de las asociaciones de vecinos y montes y se llegó a la determinación de votar en junta el hecho de contribuir para la instalación del pararrayos. Entonces fue algo muy, muy emotivo porque al final vimos que un acto de solidaridad colectiva, ¿sabes? Y ver que la gente lo aprobó por unanimidad, sin rechistar y encima sin discutir a quién le podía corresponder el realizar ese desembolso, pues fue muy gratificante saber que tenemos tan buenos vecinos, ¿no? Foron cartos, foron. Fue dinero, sí, fueron 11.300 euros que aún no los hemos liquidado, los liquidamos hoy porque terminamos la obra hace poco y poco más. O sea. Claro, agora un pouquiño estades máis tranquilos, entendemos, non? Esa muller que está. Sí, claro, es que al final, ¿qué mejor forma de revertir la inversión en los montes y los beneficios en beneficios de la comunidad? Creemos que es un poco el modelo que debería seguir las comunidades de montes, ¿no? O sea, al final se trata de preservar nuestro patrimonio cultural, preservar la seguridad de los vecinos y preservar, lógicamente, pues, un punto de referencia y de encuentro como este, que es la parroquia de San Adrián. Graciñas por atendernos, Jauma, pois quedades protexidos e tamén pois vemos un exemplo de solidaridade, graciñas. Gracias a vosotros. Pois totalmente, compañeira, parabéns aí a eses veciños de Ortigueira.